120 peregrinos náuticos puxeron hoxe o broche de ouro a última etapa por mar da ruta Navega o Camiño. Fixérono en Vilagarcía, onde finalizaron unha travesía que comezou a primeira hora da mañá en Boiro. Para nós é hoxe un prazer recibir aquí en Vilagarcía 120 navegantes que levan un mes facendo este camiño dende La Rochelle, durante todo o mes disfrutando da orixen de todos os camiños. Na capital arousa foron recibidos por representantes do Concello Vilagarcián e da Mancomunidade do Salnés. Todos destacaron a importancia desta iniciativa, un exemplo de turismo responsable, vivencial e cultural. O futuro do camiño navegable, evidentemente a intención da Mancomunidade é potencialo, facer deste un atractivo máis de cara ao turismo na Mancomunidade e encantados de acoller a esta xente, todos estes navegantes, maioritariamente franceses, un mercado tamén moi interesante para a Mancomunidade e esperemos que teñan unha xornada e unhas xornadas igual de agradables que as de hoxe, que lleváis un poquinho calor e todos a disfrutar. Xa pola tarde os peregrinos recrearon a lendaria viaxe do corpo do apóstolo Santiago nunha barca de pedra ata Compostela, coa que navegou polo Ulla ata Pontecesures. Dende ali camiñaron ata Padrón para despois de participar nunha misa regresar a Vilagarcía. Isto froito do traballo que está realizando onde fai tempo o Concello de Vilagarcía e a Mancomunidade do Salnés, na que recentemente se asinou un protocolo en Gijón, na que todos os concellos na que se van parando as diferentes etapas, pois asinamos ese convenio de colaboración, porque dende logo sabemos que todos os camiños de Santiago teñen moitísimo éxito, pero se hai algún especial, se hai algún que ten o encanto orixinal, pois ten que ser o primixenio, a orixen de todos os camiños. É unha sorte que sexa aquí na nosa terra, no Salnés, en Vilagarcía, así que encantados de acoller a todos estes navegantes que seguro que van a repetir na nosa cidade. Mañá chegarán a Santiago a pé dende Padrón, poñendo fin así a un camiño que comezou a principios de mes na localidade francesa da Rochelle. Será a despedida por este ano da 10ª edición desta travesía do Camiño de Santiago a vela.